importe da axuda era 200.000 euros, pero teóricamente había... O Grupo de Desenvolvemento Rural Miño Ulla reparte nesta nova anualidade uns 850.000 euros en axudas para levar adiante varios proxectos nas comarcas de Chantada, A Ulloa e Sarria. 7 deles son proxectos empresariais novos en iniciativas xa existentes ou posta en marcha de novos negocios. En total investiránse entre a parte particular e a das axudas líder 2018-2019 máis de 2 millóns de euros neste territorio, tendo en conta tamén algunhas iniciativas de carácter público ou social non produtivas. Ese é o balance do aprobado na última reunión da Xunta Directiva do GDR5. Vanse a ejecutar neste ano 2018 e no ano 2019. Son moitos expedientes que se van a ejecutar en diferentes concellos, como ti ben decías, na comarca de Chantada, comarca de Ulloa e comarca de Sarria. Son proxectos de diversa índole, de mellora de eficiencia enerxética, sector de servicios, sector agroalimentario, sector primario, dentro dun pouco abanico que se pode financiar dentro do ámbito de actuación dos GDRs. A tipoloxía dos proxectos subvencionados é variada, dende a implantación de empresas no sector servizos e a ampliación e modernización doutras, así como as accións de aforro e eficiencia enerxética en sectores como o gandeiro, agroalimentario e terciario. En tecido productivo, financiar esos 7 expedientes parece un número pequeno, pero é unha inversión realmente importante porque hai expedientes que levan axudas de 190 ou 90, ou 70, ou 80.000 euros, co cual son inversións moi importantes porque a axuda nunca pode ser máximo de 50%, co cual son actividades e empresas que van a generar moitos empregos. Temos que pensar que o número que vamos a financiar de empregos, de novos postos de traballo, é un total de 13 nesta convocatoria, o cual nos é un número importante, e además vamos a consolidar 16 empregos, que tamén representa unha cantidade importante de empregos a manter durante esta anualidade. Sector agroalimentario, hai 2 empresas que van facer novos produtos, van facer derivados lácteos, e outra que é unha empresa de innovación no sector do viño, que vai elaborar destilados, as 2 na comarca de Chantada. Tamén no sector servicios vai haber 2 novas empresas que se instalen nos polígonos de Chantada e Monterroso, creo, sí, neste caso, donde van a haber novas ofertas de servicios para a población, para que teñan novas actividades donde ofrecer os seus servicios e a xente e a población teñan novas ofertas para tamén novos, neste caso, do sector do automóvil. Despois temos tamén a nivel productivo 2 novas granxas que se incorporan con medidas de aforro de eficiencia enerxética, que van a ter incorporacións de nova tecnoloxía. Novamente veremos os fondos do líder en proxectos que levarán a cabo os propios concellos e tamén algunhas entidades asociativas. No primeiro caso suporán un investimento total superior aos 252.000 euros e contarán cunha axuda por importe de máis de 191.000 euros. O 35% ten que ser para actividades non productivas. Neste caso temos concellos como entidades públicas e despois hai asociacións ou outro tipo de entidades xurídicas que se presenten a estes proxectos non productivos. Destacaríamos nos concellos, por exemplo, un coche para persoas con discapacidade no Concello de Taboada, a un local multifuncional en Antas ou algún tipo de local social en outros concellos. E despois como actividades de outros organismos que de carácter non productivo, podíamos ter en Chantada a Fachantada, que tamén se financia un vehículo para transporte adaptado para os seus usuarios, co cual vemos que a demanda social tamén está cuberta polo GDR. As accións de asociacións e colectivos suporán un investimento total de máis de 115.000 euros e disporán dunha axuda por importe superior aos 86.000, distribuída nas anualidades 2018 e 2019. Consideramos que é importante o retorno que pode ter de cara aos territorios onde se ejecuta as inversións e, sobre todo, o máis importante é a generación de emprego e o mantenimento e consolidación de emprego que se genera a través das axudas do GDRs. A todo isto hai que sumarlle pois a primeira anualidade, non? Na que xa se investiu tamén na zona. Sí, efectivamente, o ano pasado xa invertimos unha cantidad cercana aos 900.000 euros en fondos que se financiaban e que supuxeran máis de 1,5 millón de inversión real, co cual estamos xa rondando 3,5 millóns de euros que se están invertindo no territorio, no ámbito de actuación do GDR, co cual consideramos que
Os obxectivos están perfectamente cumplidos, vemos que as expectativas se van cumprindo e pouco a pouco o proxecto, a estrategia de desenvolvemento rural que presentaron o DR5 se está acadando. Sobre a mesa agardan aínda uns 44 expedientes por dotar de axudas para desenvolver neste territorio. Todos eles cumpren os requisitos e terán que ir por orde de prioridade dentro da estrategia líder con horizonte en 2020. Boa parte deles serán dotados de fondos, previsiblemente, nunha nova quenda. Que den en lista da garda. Isto quere decir que se podrán financiar po ano que ven ou incluso se podrán financiar este ano sempre que outros grupos da comunidade autónoma non agotasen os seus fondos e haxe un reparto de fondos a final de ano. Isto quere decir que hai unha reserva de eficacia. Aqueles grupos que teñen expedientes en reserva podrán recibir fondos de outros grupos que non agotaron a súa capacidade orzamentaria. Os proxectos analizados foron 70 dun total de 78 presentados, posto que pros 8 restantes os propios promotores presentaron escrito de renuncia á axuda solicitada. Tuvemos moitos expedientes, isto quere decir que o líder, en a medida que está totalmente asentado no territorio, que chega á población, a xente acude a nós, estamos moi satisfeitos porque os fondos que tiñamos agotámolo e ademais temos expedientes en lista da garda esperando recibir fondos da seguinte anualidade ou que veñan do outro lado.